ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Grazas, avespas. Maya! Maya! A tua amiga está moi ben agochada. E non che vou dicir onde está. Atopeite! Unha mazá que fala. Que graza! Ei, dos! Ali! Avespas! Acaba iso, Willy, axiña. Mira isto, Diz. Esta mazá tenme tanto medo que treme. Vas ser ti que entremas se non colles un anaco de mazá pro xefe agora mesmo. Ai. Aquí está. Acouga, Willy, marcharon. 48. Flea! É 50. Maya, Willy. Ai. Estás ben? Ai, creo que hoxe fixen demasiado. Comezo unha xira de concertos e teño que estar en plena forma. Fai falta ter ben os músculos, por iso fago exercicio. Xa sei o que necesito descansar é un zume de pera e iso reanímame. Zume de pera. Soa delicioso. Repousa un pouco, Flip, e eu vou polo zume para min. Para ti. Aí ao lado hai unha pereira. Oh, és moi amable, Willy, grazas. Só quero un pouco zume, o resto é para ti. Ai. Ei, a pel desa pera é demasiado dura para as abellas. Non a podemos atravesar. Agarda, vou intentar facer un burato nela. Ai. Maya, estás ben? Ai. Debo estar esgotado, pero se non teño forzas para tocar, terei que anulalo. Ai. Co meu peso debería caer, non crees? Hola. Que lle pasa a Flip? Desafina moito. Xa non sabe tocar. Parece moi canso. Necesita zume de pera para recuperar forzas. Axúdasnos a facer que caia unha pera. Son moi forte. Probablemente poida usar se ti me vixía a bola, Willy. Así o intentamos os tres xuntos. Willy, vennos axudar e axudarnos de veras esta vez. Vale, pero entón non vou poder vixiar a bola de ben. Oh, non. Isto non vai ser fácil.
Quizais a próxima vez poidas avisarnos antes de soltar. Ai, pois sí. Ai, Flip vai ter que agardar a que as peras caian soas. Non, é o seu concerto. Necesita zume de pera e necesita o xa. Ai, dice dos, todos a coberto. Ai, unha maceira inzada de mazás e escolles unha podre. Moi ben, esta vez vou ser eu quen escolle unha mazá para o xefe. As avespas furan a pel das mazás, o mellor tamén furan a das peras. Non lles irás pedir que o fagan, verdade? Maia, volve! Non te preocupes, Willy, vou ter cuidado. Vou ser eu quen lle leve ao xefe. Parece igual de podre que a anterior. Déixame ver. Non, dígoche que non a toques. Ai, non. Ai, pero que fas? És máis parvo que un abáscaro. Pero se eu non... Ai, esta tamén está podre. A min parecenme todas podres. Isto dá noxo. Por certo, sei de algo que está moi bo e non moi lonxe daqui. Oi, xa sei, só temos que seguila. Así podemos levarlle algo que estea bo ao xefe. Só temos que seguir a abella. Ei, mira para aí. Esas peras saborosas son nosas. Maia, Maia! Estás ben? Eses dous parvos non che fixeron nada malo, verdade? E a quen lles chamas ti parvos, mona? Willy, vámonos daqui! Sí, penso que imos divertirnos. Deixade-os en paz! Digo en serio! Mirade como brillo ao sol! Son moi brillante e sustanciosa. Probádeme, son deliciosa e non estou podre. Que graciosa é esta pera. Ei, por que non lle levamos un anaco ao xefe? Sí, pero o anaco que lle levemos ten que estar ben ou quen imos acabar podres somos nós. Voulle dar eu ao xefe. Non dou eu. Maia, estás ben? Salváchesme, moitas grazas. E agora a parte máis importante, o zume de pera para Flip. Ai! Sí! Ai, sí que dá enerxía o zume de pera. E non funciona só con Flip. Iso non é mazá. Eu quería mazá. Pero, xefe, foi a pera a que me dixo A que... pera! As peras non falan. Oh, iso é o que pensaba eu. Isto é todo culpa túa, parvo. Volveron nos enganar. E non me gusta que se burlen das avespas. Mostrádeme esa pera. Ei! Ai! Ei, tes razón, Willy. Dache moita enerxía. A pera que falaba non falaría como unha abelliña por casualidade, non? A esas peras falangueiras imos dar unha lección de modais. Vai dar iso a Flip rápido. Das avespas encargo meu.
enerxía! Iso deume forza nos pés! Úpala! Upa! Ñácala! Xa! A onde vas ir agora, bella? Cuidado, avespas! Ña! Ui, ut! Usa! Oye! Úpala! Ai! Xa verás, ti agarda, ti saltón grande. Non hai nada como unha pera para escorrentar unha vespa. Esa pera é extraordinaria, increíble. Que, oístes iso? Ninguna mala nota. Espero poder facer a xira de concertos. Grazas, Maia. Mais ben, grazas a vespas.